Eu son Natalia, son investigadora postdoctoral no grupo de José Manuel Martínez Costas, aquí no CICUS. E eu chamo-me Rebeca, son a técnico de bioloxía que ten o CICUS. E bueno, agora estou colaborando no proxecto do COVID porque é bastante importante en este momento. Pois bueno, eu estudei bioloxía porque me gustaba, xa sabía desde moi pequena que quería estudar iso. Nada, despois de acabar a carreira non sabía moi ben que facer, sufrí unha crisis existencial e decidín facer un máster hasta que para saber o que iba a facer despois. Conocín a José porque me dou clase no máster, fixen aquí o traballo de fin de máster, e gustoume moito o proxecto que estábamos facendo, e vin que o laboratorio pues, que me gustaba, entón xa decidín facer a tesis aquí. Eu encargo-me un pouco de, ahora mismo, por exemplo, de levar a varios traballos de fin de grado, traballos de fin de máster, estábamos co proxecto este do COVID tamén, nada, levar un pouco eso, a parte como máis de ordenador, digamos, de diseños e así. Se eu acabei no laboratorio de José, que empecéi con eles tamén, fai moitos anos, moitos xa, cunha beca, porque fixen un ciclo superior, e nada, eran unhas prácticas do ciclo, o sea, era como unha beca que daban daquela, e descubrín que tamén era un mundo que me gustaba. Entón, pouco a pouco, fui encadenando contratacións e ata o día de hoxe. A miña función principal é traballar con células, manteño distintas líneas celulares para toda a xente que traballa no CICUS con células e que queren que eu xas manteña ou xa axude porque eles son químicos, entón, como fagan proxectos de as súas cousas químicas que non che poido decir, nas células, pois eu xas manteño e as poño para que eles podan traballar con elas. E a maiores, en este laboratorio, pois me dedico a producir vacuna en unhas células. Para min é un orgullo, desde logo. Eu creo que a palabra é un orgullo. Para nos é un orgullo poder, de feito, cando empezamos a traballar, sentímonos moi privilexiados. Primeiro, porque o tema da pandemia, que estábamos encerrados, pois eso, botamos ao final un mes solo, máis ou menos, encerrados. Tiñamos ganas de salir, entón, ainda que fora a traballar, dábanos igual. Empezamos con moitísima ilusión, a verdad, moitísima. Bueno, claro, agradecemos un montón a financiación toda que tivemos para poder facer isto. De feito, unha forma moi boa de darlle visibilidade a todo este, e sobre todo a este proxecto, o sistema. Sí, o sistema que temos para facer vacinas, porque eso estaba como un pouco aí na sombra, nadie lle interesaba, digamos, hasta que saliu isto. Bueno, eu creo que hai máis homes en xeral. Sí, hai máis homes en xeral, sobre todo os investigadores principales. Exactamente. O sea, os que son os máis, os jefes, digamos, suele haber máis homes que mulleres. De feito, aquí no CICUS é bastante claro. Ainda que a directora, por exemplo, é unha muller, sí, despois investigadores principales hai moito menos que homes. Pero, por exemplo, no noso laboratorio non temos queixa porque somos prácticamente todo mulleres. A ver, ahora sí que se está loitando moito por eso, eu creo, porque, por exemplo, nas becas postdoutorais que eu pedín este ano, digamos que benefician un pouco, se tita esa mesma puntuación un home e unha muller, benefician a muller en ese aspecto. Sí, coa mesma puntuación sempre, digamos, que quedaría por encima a muller. Entón, eso sí que é unha forma de dar un empuxón un pouco máis a conseguir becas. A ver, eu así en concreto non podría dicir nada porque creo que calquer muller que podría ser un referente para, o sea, dende miña nai que se quedou na casa traballando e cuidando de nós ata unha das investigadoras principales que conseguirá a maior beca de investigación. Realmente eu creo que calquera muller podría ser un referente. Ya tampouco é que digas ti en plan, como non é algo que digas me dediquei a isto porque coñecía algunha muller ou da igual, o tipo de referente, non o tiña. E nada, eu o que si podo decir é eso, que por exemplo miña nai sempre me dixo que fora independiente, que nunca dependera dun home. Muy importante. Exactamente, e en eso estamos.